para este ano 25 temos consignados 68 millóns de euros tanto en reforzos de firme como en seguridade viaria, dos cales 1,5 millóns de euros veñen precisamente aquí aos concellos de Beariz e ao concello de Avión con actuacións que supoñen tanto a ampliación da plataforma da calzada ata os 7 metros como rectificacións de curvas, esa curva sinuosa que tedes no concello de Beariz e que había que axustar tamén arranxos ou amaños nos accesos, reposición de firme, renovación de firme aquí donde nos atopamos na travesía de Liñares, esas actuacións que humanizará, que renovará beirarrúas, que renovará aparcamentos, que renovará servicios, que facilitará priorizará o uso peonil sobre o uso dos vehículos. Non me esquezo de decir gracias ao meu compañeiro Manolo Prado, porque isto é unha bella reivindicación que levamos tempo loitando entre os dous, porque eu creo que é necesario e é interesante que se arregle esta vía de comunicación que vertebra os dous concellos, ademais dous concellos emigrantes, que na época do Brao pois incrementan a súa actividade tanto de vecindade como actividades comerciales e de ocio, pois, e esta vía de comunicación sirve de conexión entre os dous concellos e, lógicamente, pois era moi necesaria a súa reparación. Eu quero, lógicamente, amosar o meu agradecemento á conselleira por a miña satisfacción, en nome do Concello de Beariz, por este investimento, por estar aquí presente hoxe para anunciar un investimento importante polo que levamos loitando, como dixo moi ben Antonio, xa hai máis de 3 anos, 2 anos, que nos puxemos de acordo dos alcaldes sin problema de ningún tipo para trazar as prioridades nos treitos correspondentes. Agradecer a conselleira este investimento, pero lembrarche que dependente é unha segunda fase, como ben dixo o meu compañero, hai sobre todo a construcción dunha ponte que pode vertebrar dunha maneira definitiva as comunicacións entre os concellos.